Son tres convenios distintos con tres concellos diferentes, pero el objetivo es el mismo: mejorar las infraestructuras medioambientales en dos órdenes, o lo que viene siendo lo mismo, que los concellos puedan desempeñar de la mejor manera posible sus propias políticas medioambientales. Primeiro orden de cousas, a protección de espacios naturales, limpieza e prevención de lumes en eses lugares moi significados, a Ribeira Sacra ou o Parque do Invernadoiro, neste caso son dous aspectos moi puntuales, e ao Concello de Melón, como fixemos co Concello de Vilar de Barrio, co de Maside, bueno, con moitos que se nos pediron, sempre que nos demandan vehículos para a recollida de lixo, intentamos facer esta aportación. Conclusión, Parada do Sil y Castrelo do Val tendrán sendos tractores para la conservación de espacios naturales. Melón, un flamante vehículo para la recogida de basura. Pero el conselleiro hizo referencia también a la futura ley del canon hidráulico, advirtiendo su postura. Eu creo que sería de xusticia social que o canon hidráulico vaya destinado a desenvolvemento sostible das poboacións afectadas por o que son as políticas hidráulicas e ao mesmo tempo a favorecer a conservación e o desenvolvemento sostible dos espacios naturales que ten este país.